Buenos días a todos. Iniciamos esta sesión extraordinaria de pleno co seguinte punto. Parte resolutiva: revocar o coñecemento de compatibilidade do asesor da alcaldía. Sí, este é unha solicitud de pleno extraordinario que fai o Partido Popular. Logo entón doulle a palabra ao señor Girón, que expone os seus motivos de revocación deste reconhecimento de compatibilidade da alcaldía. Muy bien, muchas gracias. Buenos días. Pues para que, más que nada, para que el público se entere del asunto a tratar, vamos a ver por qué, resumiendo, el objeto de la convocatoria. El Grupo Popular, aquí presente, aunque el concejal Nino no puede asistir por motivos personales, ha solicitado una convocatoria de un pleno extraordinario con el siguiente punto del orden del día: revocar el reconocimiento de compatibilidad para el desempeño de actividad privada a don Marcelino Penafranco. El pasado 10 de noviembre de 2015 el señor alcalde elevó la siguiente propuesta por vía de urgencia, y era una propuesta de reconocimiento de compatibilidad para el desempeño de actividad privada a don Marcelino. Y 2016. No, 15. 15. Hasta del pleno del 13. 2015. Ya van 2 años, Carlos. Pues bien, en aquel momento, sin ningún argumento tampoco, a pesar de que luego él nos requirió que justificásemos por qué traemos esto a pleno, él no lo justificó tampoco en aquel momento, pero en su exposición quiero recordar que uno de sus motivos era que lo traía porque era una persona muy válida, que nos iba a asesorar, que iba a tramitar todas las subvenciones, que no se iba a perder una subvención y no sé cuántas cosas más. Pues bien, considerando que el pasado 6 de noviembre de 2015 don Marcelino Penafranco fue nombrado personal eventual de este ayuntamiento para cubrir el puesto de eventual adscrito a la alcaldía, considerando que el alcalde nos solicita mediante el decreto 2017-0644 que argumentemos la convocatoria de dicho pleno, a pesar de que cuando se concedió dicha compatibilidad a don Marcelino no se esgrimió argumentación alguna, exponemos que dada la situación de minoría existente en el gobierno local, que dada la situación de parálisis del gobierno local del Ayuntamiento de Ortigueira, que ha llevado, entre otras numerosas cuestiones, a perder un montón de subvenciones, en las cuales traigo 2 o 3 ejemplos de los últimos días, que ha llevado a perder la totalidad de las banderas azules con las que contaba este ayuntamiento. Consideramos que las personas contratadas por este ayuntamiento deben dedicarse en cuerpo y alma a defender los intereses del ayuntamiento de Ortigueira. Y en el caso de don Marcelino, debe dedicarse a asesorar debidamente al alcalde y al grupo de gobierno, puesto que la incompetencia para llevar adelante este ayuntamiento por parte del gobierno local es manifiesta. Este señor, debemos de recordar que en el tiempo que lleva aquí, y han sido unas cuentas así muy por encima, pues nos lleva costado a los orteganos en el entorno de unos 60.000 euros desde que está aquí asesorando al alcalde. Decía que traía algunas subvenciones que se han perdido, y sin ir más lejos, pues tenemos aquí una subvención del 8º Festival Ortigueira en la Rúa. No digo que las hayan pedido, sino que las hayan pedido y una vez concedidas que no las han tramitado y han tenido que devolver 2.750 euros de esta subvención, incluso con intereses de 171 euros por no devolverlas, entiendo yo, en el plazo debido. Hay otra campaña de concienciación ambiental y reciclaje de 2.380 euros, pues que también hay que devolver 1.190 euros con otros intereses de 70 y pico euros. O sea que la justificación suya de que iba a tramitar todas las subvenciones, que no se iba a perder ninguna, por no hablar, por supuesto, que sí que hablamos del Obradoiro de Empleo, que una subvención de más de 300.000 euros por parte de la Xunta de Galicia, este ayuntamiento ha renunciado a ella, con todas las ventajas que eso supondría,
pues para 25 personas de nuestra comarca que tendrían trabajo, aparte de una formación en una materia fundamental como es asistencia a domicilio, que hoy no es el pleno, pero que en el siguiente pleno ordinario hablaremos también de la asistencia a domicilio, que como usted sabe está todo el mundo encantado con los servicios que están prestando, señor alcalde, pero volviendo al objeto de la cuestión, entendemos que este señor debe cumplir su trabajo, debe asesorarles a ustedes, debe dedicarse, como decía, en cuerpo y alma a trabajar por el Ayuntamiento de Ortigueira, porque el único mérito que conocemos de este señor desde que está aquí en estos 2 años, que sabemos, es recordar, lo recordaba también en su día creo que el señor Legarreta, unas obras que adjudicó a una empresa, no sé si se acuerda usted, que se llamaba Herbedo, y creemos que es la única relación que tiene ese señor con Ortigueira, mientras era concejal de As Pontes. Es el único mérito que se le conoce a ese señor de trabajar, entre comillas, para Ortigueira. Aquella empresa que, si usted quiere recordarnos cómo fue aquella adjudicación, estaríamos encantados de conocerla. Repito, una empresa que no sé si le suena, se llamaba Herbedo. Por lo tanto, creemos que este señor debe hacer su trabajo mientras esté aquí, que nuestra opinión, lógicamente, es que cuanto menos tiempo esté aquí será mejor para los orteganos, y por eso traemos este asunto a pleno para que, si sale adelante, pues este señor deje de tener esta compatibilidad para el desempeño de su actividad privada. Nada más. Carlos. Toca a mí. Sí. Vamos a ver. Bueno, no. Manuel. Y Ana, por favor. Manuel. E Isabel. Bueno, eu quero comentar unhas cousas. Na ata do pleno que nosotros apoyamos cando estábamos no goberno, porque a idea era que fora o asesor non só do alcalde, senón tamén de todos, como se refleja na ata do 10 do 7 do 15. Teño que decir que a idea principal do asesor, do señor Pena Franco, sí que era para traballar no equipo de goberno e facer propostas, pero todas esas ideas vironse un pouco truncadas pola forma dictatorial que ten de gobernar o señor Penabaz. De todos os xeitos, dicir que o asesor cobra 22.144,96 €, máis os 3 sueldos nosos que eran 11.620, fai un total ao ano de que se aforran 57.000 €, que se poden destinar, ocurreseme a min, por exemplo, o obradoiro de empleo ou o camión de basura que tanto problemas está dando. Outro punto que non tiña por que dicir eu agora, pero tamén o vou dicir, cando se inicia a crisis de goberno, que por todos é coñecida, eu personalmente falo co asesor porque creo e considero que o asesor tamén ten que mediar en este tipo de conflitos. Díxome que non se iba a posicionar en ningún aspecto. De feito, nas poucas reunións que tuvo o grupo de goberno tampouco estuvo presente nada máis que nunha. Entonces, considero que entregarlle 22.000 € a unha persona que non está facendo o traballo, que non está asesorando, e eu podo dicir durante todo o tempo que estuve aí, pois eu considero que sí que se lle ten que quitar a compatibilidade. Non teño máis nada que dicir. Moi ben. E Carlos. Sí, vamos a ver. Creo que neste pleno eu fui o primeiro en criticar que o equipo de goberno escollera un asesor, e mesmo tirando para casa cheguei a decir que había no Concello de Ortigueira persoal suficientemente capacitado para exercer funcións de asesoría a un alcalde. Bien, creo que fui o único que falara neses termos. Fui eu tamén o que saquei aquel asunto do que está a falar o señor Xirón. Sigo a pensar que non necesitábamos ese asesor naqueles momentos, e sigo a pensar que o mesmo, que poderíamos, no caso de considerarlo necesario,
buscar un asesor, axudante, alguén que nos faiga que nos axude a facer o traballo aquí no Concello de Ortigueira. Pasaron moitas cousas desde aquela época. Naquel momento, un dos argumentos que dicía eu para non necesitar asesor é que tiñamos, a parte dos que estades xa cobrando do Concello, tiñamos 3 persoas máis. Agora, aínda que eu sigo pensando que debía ser unha persoa deste Concello, sí que podería haber algo máis razoable que un equipo de goberno que está en minoría, que o señor Lozano, por exemplo, non ten a dedicación exclusiva, que a señora, que a Concelleira de Cultura tampouco ten a dedicación exclusiva, sí que se podría entender que o señor alcalde necesitara pois algún tipo de asesoría. De todas maneiras, según eu leín na orde do día, non estamos discutindo ese asunto, se é necesario ou se non é necesario. O tema de quitarlle a compatibilidade, non hai razón xurídica para facelo, polo que eu entendín do informe do señor secretario. É dicir, nosotros podemos valorar se o asesor na súa xornada cumple mellor ou peor. É o principal interesado en que cumpla do mellor xeito posible é o señor alcalde, porque sería o primeiro interesado en cambiar de asesor, especialmente nestes momentos. Agora ben, meternos co asunto da compatibilidade prácticamente quere decir meternos co que fai o asesor no seu tempo libre. Entón aí sí que teño as miñas dúbidas. Entón, pois, eu o que vexo aquí que forma parte este asunto, forma parte da guerra política que para nada ven a beneficiar os intereses de todos os veciños de Ortigueira. Voume abster, aínda que, repito, se aquí se debatira eliminar o asesor, e se fora posible, pois a mellor, por seguir coa liña argumental da primeira etapa, diría que sí. Non diría que sí tanto como agora, polo que expliquei un momento, porque antes tiñamos 6 concelleiros, creo que eran, con a dedicación práctica, 5 concelleiros con a dedicación exclusiva, e agora temos o señor alcalde e a señorita Trevín, que creo que ten media xornada, se non me... O sea, que tampouco ten a dedicación exclusiva. Entón, pois agora mesmo sí que a mellor é máis razonable ter un asesor. E non procede agora a discutir se é de Ortigueira ou non é de Ortigueira, no seu momento xa manifestei. Nada máis. Ben, eu quero dicir o seguinte: aquí o Partido Popular sigue ca súa guerra personal contra min, contra o alcalde, e contra a forma que poidan conseguir para que eu deixe de ser alcalde. Agora toca o meu asesor. O punto do día é revocar o reconhecimento de compatibilidade do asesor da alcaldía. Isto, para que todo o mundo entenda, quere dicir que temos que quitar a este señor de facer o traballo que quere facer no seu tempo libre legalmente reconhecido, porque ele aquí está de lunes a viernes, o miércoles non está, o miércoles traballa no Concello de Asomozas e cobra polo seu traballo de lunes, martes, jueves e viernes en horario escrupuloso de 8 da mañá a 3 da tarde. Aí está no seu sitio, traballando e cumplindo. E eu vou a decir o que teño que decir. É unha persona que cumple escrupulosamente co traballo que lle encarga o alcalde. Todo o traballo que eu lle mando e o que el fai, o fai perfectamente e todos o sabemos. Trámite de subvencións, asesoramento personal, todo o que sea. E eu necesito esa persona. Xa o necesitaba antes, necesitaba cando entrei aquí, porque este é un ayuntamento moi complicado. Un ayuntamento do cal collemos unha herencia malísima, nefasta. É o primeiro posto de alcaldía que teño na miña vida. Necesito un asesor técnico que me informe de todas as cousas en beneficio da boa xestión deste Concello. Ese asesor é o asesor de alcaldía, efectivamente. No seu momento, cando houve problemas, eu falei con el, como falo moitas veces, el me deu a súa opinión, me deu os seus consellos, eu seguinos,
algúns sí, outros non, porque é o meu asesor, non teño que seguir exactamente todo o que me dice. No caso que tuvemos de crisis de gobierno, el me asesorou debidamente e me deu a razón. Entón, que era un tema que tiña que resolver eu, que era un tema que non estaba funcionando correctamente, que tuvera paciencia, que tuvera calma, que esperara o momento adecuado e cumplir con todo, absolutamente con todo. En canto a pérdida de subvención, señor Girón, aquí entran moito tipo de subvencións, moitas máis que entraban antes, precisamente pola cantidad de subvencións que analiza el. O mellor ese festival, outro festival ou tal, eu podo dicir unhas cuantas máis que rechazamos. O mellor porque nese momento non interesa a subvención, ou ben porque hai que facer un aporte de diñeiro do Concello e que non podemos, pola situación que xeneraron ustedes nos anos anteriores de goberno que nos meteu nun plan de axuste. E moitas subvencións non podemos ir a elas, e vostedes tamén o saben, e a que foi Concelleira de Economía e Facenda sabe perfectamente, temos que rechazalas porque temos que poñer un 20 ou un 25% que non temos. Ese é un motivo de rechazo dunha subvención. De todas formas, eu tamén lle podo dicir unha cousa. Acórdese da subvención para reparar o edificio que temos no polígono, que cantidad, que yo recordaremos dentro de unos días, que cantidad tuvemos que devolver. Eso sí que foi sangrante, de capital e de intereses, pola súa e pola incompetencia do goberno anterior. Eso sí, pero bueno, nese momento ainda non tuvemos ningún tipo de información hacia eso, e como esas moitas máis. O coste, efectivamente, ten un coste de 22.000 euros. É un coste, é un salario normal para unha persona que traballa lunes, martes, jueves e viernes entre as 8 da mañá e as 3 da tarde. Equiparable ao que pode costar unha persona de limpieza ou un peón calquera do Concello de Ortigueira. É un ingeniero, está cumplindo co seu traballo, e eu non vexo ninguna razón para quitarlle, se non cobra por eso, para quitarlle no día que ten libre o traballo que fai no Concello das Somozas. Non entendo. Despois, en canto que me din, que isto xa é personal, señor Girón, o tema de que eu coñezo este asesor, de que por a miña empresa anterior, que agora que vendín aí o ano pasado, que este señor algo entendín que me adjudicaba a min contratos no Concello das Pontes. Eu creo que esas palabras ten que medilas moito. Eu o traballo que fixe no Concello das Pontes, igual que noutros concellos, igual que na área sanitaria, en todos os sitios donde fixe un traballo, ganeino a concurso. Como calquera empresa que traballou aquí neste Concello, eu tamén traballei aquí neste Concello. Entón, vostede, cando estaba aquí de alcalde, tamén me daba as obras a mí a dedo. A mí non me deu ninguna obra a dedo. Ninguna, non sei se os demás. A mí non. Entonces, sí, vamos a ver, entonces... No dije dedo en ningún momento. Eu conozo a este señor... Rectifique eso que yo no dije dedo en ningún momento. Voulle dicir que é un bon profesional, moi bon profesional, é un ingeniero, estuvo de concelleiro no Concello das Pontes durante 4 anos, despois estuvo de asesor técnico do alcalde das Pontes durante outros 4, un concello que funcionou perfectamente durante todo ese período, que pasou de 2 concelleiros a 12, no seu período, e poidolle dicir que Marcelino Penafranco non ten no Concello das Pontes ni unha anotación no seu expediente, ni unha tacha polo seu comportamento. Pregúntelle a calquer veciño do Concello das Pontes. E voulle dicir que aquí está no Concello de Ortigueira pola súa valía, porque é un profesional como a copa dun pino e traballa e seguirá traballando e asesorando ao alcalde en todo o que necesite. E eu voulle dicir, vostedes dirán o que sea, traerános un pleno deste tipo que denota o baixo nivel político que teñen, a maldad que teñen, porque isto é máis propio de malas personas que de boas. Pero poidolle dicir, eso é o que lle quero dicir, quitarle unha persona de facer o seu traballo fora de aquí simplemente por facer un daño a esa persona e facer un daño ao alcalde non procede dun grupo municipal en corporación, non procede. E poidolle dicir tamén, nosotros, o noso voto vai ser en contra, por supuesto, vamos a pelear porque esta persona siga traballando aquí, traballa para asesorar a min, asesora ao veciño que eu lle digo que veña, que o atenda e que lle axude en todo o que necesite e seguirá. Vostedes no seu goberno, tiñan 4 persoas de confianza. 4 persoas de confianza. A señora secretaria súa, tiña o asesor de urbanismo, cando tiña un arquitecto, e máis tiña unha aparejadora,
tiña ao periodista, tamén era persona de confianza súa, e máis tiña tamén o director da Escola de Música, que tamén era persona de confianza súa. Eu, que teño un asesor que non está a xornada completa, que está a xornada parcial, queren intentar xa, bueno, en primeiro lugar, xa non é quitarle compatibilidade, en primeiro lugar é amargalo para que se marche, porque desde logo, se lle quita a súa parte de profesión, pois ele vai coller e vai dicir, non, mire, polo que eu cobro no Ayuntamiento de Ortigueira, pois non me interesa, teño que marchar. Así de claro, así de claro. Entón, o que pretenden ustedes é simplemente facer daño, como intentaron desde o principio. A súa función é, non sei se é verdade ou non, dixo que durante este período que este en oposición, que o que se iba a encargar que era de facerle a vida imposible ao alcalde. Están intentando, dunha forma ou de outra, están intentando. Entonces, eu creo que vai ter difícil, porque eu vou seguir no meu sitio, vou seguir traballando, vou seguir escoitando o asesoramento desta persoa, vou seguir atendendo ben a xente, vou seguir atendendo a coller todas as subvencións que podamos, que temos que pensar que non temos que vivir tan solo de subvencións, que temos que tamén mirar de salir adiante por outros lados, e facer unha xestión boa como a que estamos facendo. Estamos reducindo a deuda, estamos pagando o que usted e o que os seus gobernos anteriores desde a época de Antonio Campo deixou en situación a este Concello, que hundiron ao Concello de Ortigueira totalmente, desde a época de que se marcha Jesús Varela hasta ahora, hundírono totalmente. Deberalles dar vergüenza. Vostede non tiña nin que ser o jefe da oposición do Partido Popular, porque non o merece, señor Girón, porque a situación que deixou o Concello de Ortigueira sábena perfectamente. E vou a dicir, saben a vostedes e saben aos veciños tamén. Se non podemos facer máis cousas, é porque a situación económica que temos non nos lo permite. Non nos lo permite. Seguiremos tirando para diante, volveremos a poñer o Concello de Ortigueira na situación en que estaba, volveremos a ser, como dixen, un ayuntamiento noble. Hoxe por hoxe respetámonos todos somos iguales, non hai amiguismos. Aquí calquer persona que entre no ayuntamiento é todo igual, pode vostede sonrirse, burlarse, facer o que queira, pero no Ayuntamiento de Ortigueira, se hoxe podemos decir que está ben, é igualdade, porque todos somos iguales e aquí non é nadie máis que nadie, somos todos o mismo. Recuperaremos o que foi o Concello de Ortigueira no seu momento, levamos saneadas as contas, cando acabe os 4 anos, direille canto queda da súa deuda, empezaremos a ser un concello normal que hasta ahora non puidemos. Con todos os problemas que tuven, sacarei o concello adiante. Mire, eu acaba de dicir vostede que cobra como un peón ou como unha señora da limpieza. Mire, 1.613 euros con 43. Brutos? Brutos. Non é o que cobra unha señora da limpieza. Polo menos no Concello de Ortigueira. Bueno, dígame canto cobra a señora da limpieza. Bueno, sabemos todos que un peón é o salario, sabemos todos como é a situación de Ortigueira e sabemos que mitad das familias non entran 1.000 euros. Vale, non, pero vostede dígame que equipáreme o salario do señor Marcelino Penafranco a calquer outro do Concello de Ortigueira. A 4 días de traballo non son 1.600 brutos, poñe 1.300. Estamos comparando as mesmas categorías profesionales. É o mismo, por iso comparounas vostede. Vale, pero quero dicir, está cobrando esa persona 30, 50.000 euros, está cobrando 20, 22, está nos asesorando, está cumplindo unha función. Pero non o compare con que está cobrando o mismo se mitad dos de Ortigueira están en torno aos 1.000 euros. Vostede máis eu sabe cales son os salarios do Concello de Ortigueira, sabe cales son as productividades do Concello de Ortigueira, sabe que esa persona cobra moito menos que moitas persoas que están traballando neste ayuntamiento e están cumplindo eles a súa función, este señor súa. Non é un despropósito. Entonces, quero decir que non é ningún despropósito pagar ese señor. Pero vou a decir, estamos debatindo... Sí, pero vou a explicar, vou a reconducir. A mí non me ten que reconducir a menos usted. Aquí estamos tratando a compatibilidade deste señor. Efectivamente. É dicir, o que fai fora do seu traballo no Concello de Ortigueira, que estamos dicindo que non o pode facer. Entre en debate dese tema e o resto non lle vou entrar en debate porque sabe perfectamente como a min cal é a situación económica do Concello de
de Ortigueira, Entón non? vostede, iso é como non é o mismo pagar 45.000 euros por non facer nada a... Señora Rego, dígolle, usted está de acordo que a compatibilidade deste señor ou non é o punto do pleno? O resto, Pero eu non me estou indo do punto do sí, orden do está día. tratando o que costa este señor, que xa está tratado e debatido. Está suficientemente Non claro. estou tratando o que Está costa cobrando un salario, o secretario. Estou un salario adecuado ao seu traballo. O punto do orden do día. Non é ese o punto do orden do día. Sí. No? O asesor non é o punto do orden do Pero a día. compatibilidade do asesor, remítas a eso, se non voy a quitar a palabra. Prefiere que lle quita a palabra? Non, xa Vale, na moi ben. quero eu. De acordo, moi ben. Tedes algo que comentar? Vou explicar o meu voto. Hai un momento dixen que me iba a estar. O que pasa que me sorprende que a señora Rego, que foi unha das que votou a favor de ter un asesor cando tiñamos tantos concelleiros con adicación, como dixen antes, que agora diga que non lle gusta. O sea, unha cousa que non lle gusta o asesor e outra cousa é que cambie o criterio dunha maneira tan sinxela, non? Entón, un momento, como estou analizando matematicamente a votación, vou votar a favor, o sea, vou votar en contra de quitar a compatibilidade e así a responsabilidade da decisión entendo que vai quedar nos 3 concelleiros que deixaron o grupo de voto. Responde por alusións. Xo dixen ao principio, a idea do asesor era facer o seu traballo. Como eu durante un ano e pico vin o que se traballaba e o que facía, podo considerar e podo cambiar o meu criterio como vostede fixo que votou en todas as comisións informativas en contra. Entón, como usted tamén cambia, eu considero, porque sei a función e a labor de ese asesor. Seguramente moito mellor que a sabe vostede. Entón, como eu sí que podo cambiar o criterio, porque todos nos equivocamos, de feito, mire, se nos equivocamos, que agora estamos aquí, entón, como eu sí que sei, e sei distinguir cando hai que votar unha cousa e cando hai que votar a outra, pode usted manterse a abstención. Pode manter a abstención, dígolle máis. Pode manter se quere, se ve que non o ten claro, pode seguir mantendo. Agora xa o teño claro. Bueno. Sí, Ana. Solo quería dicirlle ao señor Legarreta que non tiñamos dedicación exclusiva, que tiñamos media dedicación. Que quede claro que era media, non tiñamos dedicación exclusiva. La dedicación parcial. Exacto. Ben, vamos a rematar. Pode dicir unha cousa, Isabel, que é verdad que sí que se equivocaron. E outra vou dicir, o asesor meu está para asesorarme en todo e para defenderme, dende un principio, entonces pode dicir que eso que o fixo perfectamente, xa se terminou É que usted dixo que era o asesor de todos, na ata do pleno do 17. E cando lle preguntaron algo, seguro que lle respondeu ou non. Sí. Moi ben, pois xa está. Quero mencionar, aparte de todas as conclusións do informe da alcaldía, hai un punto das conclusións, aparte do que cumple a lei, que o alcalde está obligado a convocar este pleno e todas estas cousas, que sí, que non teñen ningún problema en convocar todos os plenos que consideren necesarios, que sean distintos a estos sí, porque isto o único que nos fai é perder o tempo, pero bueno, teñen todo o dereito do mundo. O punto quinto das conclusións, según informe de Secretaría, que advirte da ilegalidade da aprobación deste punto, di que a quinta, di que unha vez reconocida a revocación de recoñecemento de compatibilidade só pode producirse nos supostos previstos nos artículos 14.3, 20 da LISAP e 16 do Real Decreto 598/1985 do 30 de abril, non sendo admisible a revocación por motivos de oportunidade. Vexome obligado a recordar este punto que se vai a recoller en acta. Advirto da ilegalidade e do informe de Secretaría contrario á súa decisión. É importante. Sin máis, vamos a proceder logo a votación. Votos a favor da revocación do recoñecemento de compatibilidade ao asesor da alcaldía.
Votos en contra da revocación do recoñecemento de compatibilidade ao asesor da alcaldía. Abstención, ninguna. Logo quedamos 7 votos a favor, 4 votos en contra. E levantamos a sesión. Moitas grazas ao público pola